Muros estivo a piques de ser arrasada por unha frota francesa, pero aquel 25 de xullo os atacantes pasaron de exixir un rescate a loitar por salvar a vida. Estamos en 1543, Francia e España volven estar en guerra. Unha poderosa escuadra gala chega ás costas galegas e ataca Laxe, Corcubión e Fisterra. O seu seguinte obxectivo é Muros. Os franceses fondean diante da vila e ameazan con destruíla se non reciben un rescate. Séntense seguros. Teñen máis barcos e miles de soldados preparados para continuar os saqueos e mesmo, segundo algunhas crónicas, avanzar cara a Compostela. Pero cometeron un erro. Quedaron atrapados nunha ría estreita, coas naves fondeadas e sen espazo para manobrar. Na mañá do 25 de xullo aparece no horizonte a frota comandada por Álvaro de Bazán o Vello. Viaxa con menos barcos, pero ten ao seu favor a sorpresa. En menos de 2 horas, case toda a escuadra francesa é capturada ou destruída. Só unha nave consegue escapar, seriamente danada. A bordo de la capitana española estaba un rapaz de só 17 anos, Álvaro de Bazán o Mozo. Era a súa primeira gran batalla. Co tempo converteríase nun dos mariños máis importantes da historia e presumiría de non perder nunca un combate. A batalla de Muros evitou o saqueo da vila e freou a ofensiva francesa nas costas galegas. Moitos historiadores consideran, ademais, a primeira batalla de grande entidade librada no Océano Atlántico e o inicio da lenda do invicto Álvaro de Bazán.